Hoxe traemos un libreño publicado por Galaxia que se titula Na procura do medo esquecido, catálogo de criaturas mitolóxicas e fantásticas de Galicia. Mm, nun primeiro momento podemos pensar que é pois, como un dicionario non? De, de seres mitolóxicos, mm, pero non é exactamente así. Si é certo que trae unha relación dos distintos seres mitolóxicos, pero Eh, o que acompaña as ilustracións é un texto narrado como se si fose testemunha de alguén que se atopou con eses seres, non? E eh, vai nos contando pois, un pouco o que experimentou neses, neses encontros. É como ir un pouco á busca dese medo perdido, non? Que xa dende antigo na nosa mitoloxía popular pois aparecía unha chea de personaxes. algúns que o mellor no seu momento non relacionamos con ese medo, como pode ser o Gaon ou a Reiña Lupa, pero si sí hai outros como Pedro Chosco ou, non sei, o, os Acauntos, por exemplo, que si sí nos fan lembrar ese medo que, que habita, eu creo que non son dos galegos, non?